A Deputación de Ourense presentou hoxe o proxecto Ourense Reto Digital, unha iniciativa que busca chegar a formación tecnolóxica ás persoas que viven no medio rural da provincia, especialmente os colectivos máis vulnerables, persoas maiores, desempregadas, infancia e mocidade. O proxecto conta cunha subvención de 750.000 euros de fondos Next Generation, xestionados polo Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. A contía máxima que se podía obter nesta convocatoria. Nos queremos que o rural non sexa sinónimo de fenda digital, non sexa sinónimo de atraso digital, senón que, todo o contrario, sexa sinónimo de capacitación digital. E por iso este proxecto ten esta importancia que estamos a darlle, efectivamente, con esta presentación e, sobre todo, con estas actuacións. Pero que eu creo que os proxectos, máis alá das cifras, se enmarcan ou se ven ca cantidade de destinatarios que teñen, non? Son 6.000 potenciales usuarios, pero son 67 concellos adheridos, é dicir, prácticamente a totalidade da provincia. Indico tamén que calquera concello que aínda falte, dos poucos que xa faltan, está a tempo de adherirse a este proxecto cunha simple comunicación á Diputación. A Deputación de Ourense é, ademais, unha das 40 entidades de toda España que conseguiu acceder a estas axudas do Programa Nacional Reto Rural Digital. A iniciativa prevé formar a 6.000 persoas do rural a través de cursos presenciais e virtuais, cunha duración mínima de 7 horas e media, centrados na adquisición de competencias digitais básicas. Tamén se habilitará unha aula itinerante que permitirá impartir formación nos lugares onde non existan espazos específicos.